Pois estamos agradecidos da alta participación, pese a como estuvo a climatoloxía, veuse que a xente está disposta a mollarse porque ter unha atención sanidade digna que non estamos tendo, e a mágoa é que pois os que gobernan no Concello pois non estuveran á altura e apoyaran tamén esta concentración. Pois desde o BNG queremos dar grazas aos veciños e veciñas do Grove por acudir a esta concentración, concentración en defensa da sanidade pública, en defensa dunha sanidade digna, porque neste momento a veciñanza do Grove non está tendo esa atención sanitaria de calidade a que ten dereito. Non imos aceptar como normal o que non é normal, non imos aceptar que nos queiran convencer de que isto é inevitable, porque sí, é inevitable poñendo medios, recursos e contratando profesionais. E non imos aceptar que 2 médicos atendan a 6 persoas, non imos aceptar que o servizo de pediatría este en risco porque diante da xubilación de un dos médicos non se sabe se o van a sustituir, non imos aceptar que as demoras para calquera atención sanitaria estén tardando unha semana, 2 semanas, 3 semanas. En este momento hai unha emerxencia sanitaria que é a COVID, pero que a excusa da COVID non se pode deixar sin atención o resto das patoloxías. E os veciños e veciñas siguen enfermando e diante desa enfermedade necesitan atención sanitaria. E estamos moi preocupados porque está chegando moita xente con problemas de saúde descompensadas e está habendo mortes evitables por falta de atención sanitaria. Temos que decirlo así alto e claro, está habendo mortes evitables por falta de atención sanitaria. Frente a eso, dende logo o BNG non imos a quedarnos quietos, indiferentes, sino que imos a seguir traballando como están facendo os compañeiros e compañeiras do Grove, aos cais hoxe tamén quero parabenizar por ter a valentía de enfrontar esta situación e a valentía de poñerse ao fronte e liderar unha resposta a esta situación de deterioro sanitario. Eladio, como responsable local do BNG, algunha declaración sobre a non asistencia do PSOE á concentración? Pois que agardamos algo así, porque actualmente o alcalde cree que é o dono do pobo e aquí só se fai o que a él se lle ocurra. E cando outros partidos estamos facendo propostas, pois simplemente como non as presentan eles, pasan o rodillo e póñense sempre en contra do que fagan os demais. Polo tanto, é o único culpable da división, de que non haxa un frente común como esperábamos que así fora. Chega tarde a convocar mañán unha xunta de portavoces, a que, inda que non deberíamos insistir, sí que por responsabilidade con o noso povo, sí que vamos a insistir e escoitaremos as súas ocurrencias. Esperemos que en Santiago fagan caso a estas movilizacións e se resolva canto antes o problema que temos. Moi bons días a todos e a todas. Por parte do Partido Popular, decir que, como non podía ser de outro xeito, apoiamos xa dende o inicio, dende outras concentracións que se viñeron facendo, e aquí estamos outra vez para apoiar a todos os veciños e veciñas do Grove, que somos conscientes tamén de que hai unha necesidade de persoal no que é o centro de saúde, e tamén algo que vimos demandando xa dende hai anos é a construción dun novo centro de saúde para o Grove, que realmente é o Concello o que ten que poñer a disposición dos terreos para a Xunta de Galicia. Xa así se lle instou dende a Xunta para que unha vez cedidos esos terreos se puxese en marcha un proxecto para a construción dun novo centro de saúde, e seguimos á espera. Promesas e máis promesas é o que temos por parte do Concello do Grove e non temos ningún resultado ni ningunha solución. Se están invertindo cartos en obras que non son prioritarias. Estamos ante unha situación do COVID-19 que agravou toda esta situación e, polo tanto, dende o Concello do Grove deberían ter claras cales son as prioridades dos veciños e veciñas do Grove. E aquí imos a estar dende o Partido Popular para defender os intereses de todos os nosos veciños e facer o que faga falla ante a Xunta de Galicia pola nosa banda, tratar de desatascar esta problemática e poder axudar en todo momento dar solución aos problemas que temos no Grove. Moitas gracias. Boas. Bueno, primeiramente felicitar ao BNG pola convocatoria desta concentración, por tomar a iniciativa. Creemos que dende Esquerda Unida apoiamos e secundámola porque reivindicamos todas o que se reclama na mesma, unha atención primaria de calidade, atención presencial e non telefónica, e a construción dun centro de saúde. Lamentamos que o goberno do Grove non secundara, non acudira a esta concentración, pois dá igual de quen veña cando se reivindica o que quere todo o pobo, non? Que é iso, unha sanidade pública de calidade
un novo centro de saúde. Quizás aí este é o inconveniente, porque a Xunta debe poñer cartos para que se faga ese centro de saúde, pero o Concello de Grove ten que poñer terreos. E iso non o está facendo, entón é normal que non secunden esta concentración. Felicitar tamén ao BNG, porque ao final, outra vez, porque foi quen de xuntar un bon número de persoas, todos xuntos reclamando esta sanidade pública, e esperemos que isto continúe e que desta vez o goberno si se sume a estas reivindicacións. Bueno, a resposta que hubo a pesar do día foi importante, consideramos que foi boa, eso que choveu no peor momento, e desde o Partido Galeguista Demócrata seguimos apostando pola sanidade pública e que os servizos sanitarios no Grove melloren e centros de salud poda ser unha realidade canto antes.